Benvidas e benvidos a Maceda, ao seu castelo, a provincia de Ourense. Isto é o Campeonato de Galicia de Ciclocross 2021. Ao carón desta fortaleza, ben de interese cultural, pechouse o pasado 26 de decembro o calendario autonómico da especialidade invernal do ciclismo. Despois de 14 probas da Copa Galicia e de 2 eventos internacionais, o broche de ouro da temporada puxo a cita na que se reparten as coroas da nosa comunidade. Os Master 30 ascenderon a 14ª edición do Ciclocross Castelo de Maceda, Copa Deputación de Ourense. Un dos santuarios do ciclismo autonómico non faltou a lama para unha ocasión tan especial. Roberto Rodríguez, do Bicicletas Chinquena, abriu oco dende a primeira volta. Os seus inmediatos perseguidores situábanse José Carlos San Miguel, Jonathan Sousa e un pouco máis atrás Francisco Baña. Rodríguez foi o corredor que máis triunfos sumou na segunda metade da Copa Galicia. A xeral do certame autonómico conquistou unha Jonathan Sousa e entre o do In Situ e o do Bicicletas Chinquena establecía o duelo pola coroa do Campeonato de Galicia Master 30. A diferenza non paraba de medrar e a metade de carreira chegábase aos 15 segundos. Mais igualado estaba o pulso pola medalla de bronce entre Francisco Baña do Compostelano e Miguel Porto do Ponteareas. Treito revirado para eles, do que xa estaba saindo en cabeza Roberto Rodríguez. A carreira chegou vista para a sentenza, a última volta Sousa ia rematar segundo e por primeira vez Roberto Rodríguez proclamábase campeón de Galicia de ciclocross. O terceiro posto fíxose finalmente Miguel Porto. En esta ceremonia de podio tamén se entregaron os premios da Copa Galicia, con Jonathan Sousa como gañador da xeral. A habitual rampla de saída de Maceda serve para comezar a peneirar as carreiras. Na Master 50-60, a iniciativa no treito inicial asumiu una Óscar González Bastos, do máis que bicis. Intentaba reaccionar Juan José Saborido do Speedcross, mentres que o seu compañeiro de equipo Mario Castro rodaba xunto a Marcial Rodríguez, do que bici Marci Sport. Este sector de escaleira Saborido, que defendía títulos, xa alcanzara a Óscar González. O do Speedcross descolgou o seu acompañante, pero non se ia marchar en solitario porque o alcanzaba Marcial Rodríguez. Da batalla polo ouro descolgábase Óscar González. Carreira chea de alternativas en a que este cambio de ritmo resultou decisivo. Abría gas Marcial Rodríguez, Saborido non podía responder e ademais xa lle viña pisando os talóns Óscar González. Por diante, un dos históricos desta especialidade, Marcial Rodríguez, sacaba o pé para non perder o equilibrio, unha manobra que emulaba Óscar González tras ter soltado a Saborido na pugna pola prata. Subida final pro gañador, pro porriñés Marcial Rodríguez, que en Maceda recuperou a coroa Master 50. Esta carreira tamén reconquistou o trono, pero o Master 60 Manuel González Ojea, o do Viciocón, apertaba na subida para distanciarse de Antonio González Tucho. Non puido seguilo o ciclista do Salvaterra e Ojea impuxo a súa lei na categoría dos máis experimentados. Rematou con forza Pontevedrés, escoltado no podio por Tucho e por Constante Lestido. Saudábanse os dous primeiros e intercambiaron chanzos na entrega de premios da Copa Galicia. Aquí temos os tres primeiros Master 50 do campeonato, con Marcial Rodríguez como vencedor, e en Maceda non estivo gañador da Copa o portugués Antonio Sousa. Seguimos coas categorías Master. No tradicional circuito do Club Ciclista Maceda botaba a andar a carreira feminina. Pouco tardou a gran dominadora do calendario autonómico Marina González en demostrar a súa condición de favorita. O terreo estaba esbaladillo e con seguridade xestionaba a segunda clasificada, a tamén Master 40 Rocío Blanco. Terceira marchaba Eva Ortega. Primeira Master 30, mentres que formaban tándem as ciclistas do Corbelo Natalia Raña e Sonia Costolla. Costaba lle avanzar a Marina González, sempre a fronte da carreira. Oillas Cíes ya por un novo título tras proclamarse o domingo anterior gañadora da Copa de España Master 40. Sen opcións de botarlle a luva, mantíñase segunda Rocío Blanco, da formación porriñesa da Forna. Ao carón do castelo circulaba a Berinesa, afincada en Vigo Marina González, que levaría máis alados 3 minutos a súa vantaxe respecto a Blanco, que aquí se levaba un pequeno susto. Triunfo incontestable de Marina González. Eva Ortega do Viciosos Rías Baixas, primeira Master 30, e cabo o trofeo, como nela é habitual. Vestíase maior de campeón a Master 40 Marina González, e outro título que había en xogo Master 50 correspondeu a Sonia Costolla. Premios da Copa Galicia con Rocío Blanco, vencedora será el Master 40. O primeiro posto Master 30 fíxose Eva Ortega, e no certame de concluir o domingo anterior en Pontareas triunfou nas Master 50 Sonia Costolla. Imos cos Master 40 e co terceto que completaba a primeira volta en cabeza. Andrés Calvete e José Rodríguez Tami ofrecían un novo capítulo dun duelo que nunca defrauda.
facendo a goma, coroaba subida o Castelo Xacopagra. Con tareas saía ao límite e o ritmo de Calvete, combinado coa súa técnica de trazada, tamén poñía contra as cordas a Tami. O Norimberg aspiraba a revalidar o título logrado no 2020 en Ferrol. Na batalla polo bronce, Moisés Levoso do Grupo Deportivo 10 e Constantino Muñoz da Grupeta Pan de Zarco adiantaban a Agra. Non deixaba de tensar a corda Calvete do Monte Xalo, castigo constante para Tami, e na penúltima volta o porriñés de Norimberg non aguantaba máis e comezaba a ceder metros. Marchábase Calvete, o ciclista de Cambre, dobregar a Tami, a quen se lle abría outra fronte, porque un veciño seu do porriño, Moisés Levoso, viña en progresión, sendo fiel ao seu estilo. Sempre ofrece espectáculo a categoría Máster 40 que esa temporada tivo en Galicia como principal referencia a Andrés Calvete. Emocionado, festexaba o seu primeiro título neste grupo de idade, o representante do Monte Xalo. Segundo finalizou Tami e terceiro Levoso, idéntica distribución que na xeral da Copa. Unha das imaxes do campeonato foi a da saída cadete, tanto polo número de participantes como polo ritmo endiañado en das primeiras pedaladas. A proba rachouse de inmediato. Tomás Pombo andaba no paso polos obstáculos, seguía o Martín Díaz e con eles ia conectar un ciclista que corría na casa, Uxío Atrio. Primeira volta demoledora de Tomás Pombo do Cambre Cairo. Aquí vemos a Martín Díaz do Caimanes Betanzos, que se consolidaba na segunda praza e terceiro, pero perdendo forza, e o anfitrión Atrio da Academia Postal a banca de Maceda. Gran temporada de Pombo. Díaz tampouco puido sorprender nesta última cita, e a incerteza centrábase na loita polo bronce. Pasábanse de freada Gael García e Antonio Casal ao botarse en riba de Atrio. Con potencia nesta zona que permitía coller ritmo Tomás Pombo, a diferenza respecto a Martín Díaz movíase ao redor do medio minuto. Non levantaba o pé o corredor que lideraba a proba cadete e entraba lanzado na ascensión ao Castelo. Quedámonos nun dos xiros máis complicados para ver o paso de Díaz, e con máis apuros trazaba Gael García. A derrapase do corredor do compostelano aproveitaba Antonio Casal do Cambre para metérselle por dentro. Ampla final para Tomás Pombo, gañador con autoridade do Campeonato de Galicia cadete. Martín Díaz fixo segundo e Gael García terceiro. En marcha a competición cadete feminina, unha apaixoante primeira volta que protagonizaron María Filgueiras e Aroa Otero. Adiantaba a do Avanza Porriño a do Río Miera, e de contado chegaba a réplica da Betanceira. Alta velocidade de execución para baixarse da bici e subir as escaleiras. A continuación deste toma e daca viña Lorena Patiño do Compostelano, ocupando a terceira praza. Cambiaba o panorama en cabeza María Filgueiras, a gran favorita, cumpría cos pronósticos e soltaba a Aroa Otero. Presentou batalla a do Avanza Porriño na primeira volta, pero a partir de aí a defensora do título amosouse implacable. Con forza comezaba Filgueiras a subida ao Castelo, e Otero non podía cambiar unha dinámica na que os segundos ian caendo a prol da súa rival. As dúas primeiras estiveron a outro nivel, e a revelación desta temporada, Lorena Patiño, tivo de conformarse con ser terceira, seu primeiro campeonato como cadete. Con algo máis de 20 segundos de marxe, a gañadora da Copa Galicia e da Copa de España 2021 ergueu os brazos na meta de Maceda. Imparable María Filgueiras, sumando outro título a súa conta desta campaña. Posta en escena no Campeonato de Galicia da carreira raíña feminina, un pelotón formado por juniors, sub-23 e elites. Irene Cravazo deixou claro dende os intres iniciais que só contemplaba a opción de revalidar a victoria acadada o ano anterior en Ferrol. A elite do XSM fugouse e entre as juniors tiraba Laura Mira, seguida de Sofía Álvarez e coa local Sarela Conde, presentando a súa candidatura ao podio. Cravazo confirmaba que o paso das carreiras ia máis tras perderse o arranque do calendario por unha lesión. En Maceda non estaba a súa principal rival, Carla Fernández, e na segunda praza destacábase Laura Mira, do Supermercado Freud. Un pouco de pateo para a marinense Cravazo, con moita solvencia manexouse nun circuito que para ela non ten segredos. Ainda que só ten 23 anos, a capitana do XSM será unha ciclocrossista con ampla experiencia. Arriba dos 3 minutos foi esa diferenza respecto a Mira. Estaba un pouco enganchada por Niñesa, que entre as juniors marcaba pauta con autoridade. Terceira rodaba Sarela Conde e moi preto dela a elite Isabel Castro. Descontando metros e subidas Cravazo, o mesmo que Laura Mira, gañadora un par de semanas antes da proba internacional de Valencia. Castro, do Condado Bike, asaltou o terceiro posto e concluiría segunda elite, categoría que se anotou a gañadora absoluta, Irene Cravazo. Tempo de 44-14 para de Marín, segunda e campeoa junior Laura Mira, e o trío de vencedoras nesta carreira completou no Andrea García do Maceda, primeira sub-23.
Podio Junior con Uxía Soto, Sarela Conde y Laura Mira no máis alto. Nas sub-23, Laura Fernández, Noela Sá y Andrea García. Y nas elites, Xiana Conde, Isabel Castro y a raíña deste campeonato, Irene Trabazo. O circuito estaba algo resbaladizo, adaptábase moito a nosas características, entón desde o principio podemos abrir un pequeno oco, que ao final o paso das voltas foi aumentando. Na categoría junior, gañase quen gañase e a ver novo campeón, porque o do ano anterior Miguel Rodríguez esta campaña é sub-23. Ricardo Buba, invicto no calendario galego, botaba a bici a hombro tras o seu ataque inicial. A súa principal ameaza, a Iván Fernández, cruzouse a carreira. Sufría este varón candía segundo. Boas pernas as do ciclista do Vigo Rías Baixas, como poñía manifesto nesta subida, pero un problema mecánico descartábao na loita polo podio. Mala sorte en Maceda para o juvenil de Tui. María de Fernández abriulle de par en par as portas da segunda posición a André Martínez, do Avanza Porriño. O conxunto da Louriña aspiraba a outra medalla con Martín Sestelo, que estaba mantendo este man a man pola terceira praza con Xano Gil, do Ponteareas. Onde todo seguía igual era fronte da carreira con Ricardo Buba, o gondomareño do Coruxo, camiño de poñer a guinda a súa impecable actuación no calendario autonómico 2021. Preto dun minuto era a diferenza que posuía sobre André Martínez. Non choveu en Maceda, pero sigue caer a auga nas horas previas ao campeonato e o circuito presentaba pequenas trampas. Foi sella roda traseira Ricardo Buba, un pequeno erro anecdótico, porque o corredor do Coruxo exhibiuse. Terceiro rematou Xano Gil, segundo André Martínez, Ricardo Buba tamén recibiu o trofeo de gañador da Copa. E o Campeonato de Galicia non se podía despedir de mellor xeito. Presten atención o carreirón que se viviu na proba Elite Sub-23. Neste cuarteto ia Iván Feijó, pero Elite vestía o uniforme do Academia Postal Abanca de Maceda. Tiña un problema co seu cambio electrónico. Non se notaban as baixadas, pero sí nas subidas. Fíxense como sufría para seguir a Miguel Rodríguez e a Samuel González. O alaricano tivo que dar a primeira volta en Piñón Fixo. Se encadea, pero polas súas boas pernas e a Miguel Rodríguez, gañador absoluto da Copa Galicia da Copa de España Sub-23, buscaba dar a badalada na casa do favorito. Feijó e a roda do tamén elite Samuel González. Ataqueou do Maceda, pasou por boxes, cambiou de bici e comezou a reducir a vantaxe de Miguel Rodríguez. O corredor do equipo anfitrión, Saúl López, colocábase terceiro ao adiantar a Samuel González, do máis que bicis. Por diante, Feijó cazaba a Rodríguez e comezaba un duelo entre dúas xeracións, entre os dous mellores talentos que o ciclocross galego leva dado nos últimos anos. Saúl López consolidábase terceiro, mentres Feijó tiraba de experiencia e cedía responsabilidade ao sub-23 dos supermercados Freud. Máxima tensión con Feijó, que prácticamente corría no seu xardín, agardando o seu momento, e este chegou unha aproximación a meta, esbaraba Rodríguez e o seu rival metía directa para anotarse unha gran victoria con remonta incluída. 53 minutos e 22 segundos para Feijó. Exhausto remataba Miguel Rodríguez, segundo, el campeón sub-23. Categoría que compartiu podio con Fabián Rodríguez e Ángel Maneiro. Os elites Samuel González, Saúl López e Iván Feijó. Premio esta copa con Miguel Rodríguez como vencedor sub-23 e Samuel González triunfador elite. Por equipos, título para Academia Postal Abanca de Maceda. Sí, hoxe tiña moi boas sensacións, sí, aí casi na salida xa tuve un problema aí ca batería do electrónico, pasar boxes, vin toda a primeira volta ao piñón fijo, sin cambiar, por eso perdín un poquinho de tempo, por nada, fixe unha contrarreloj prácticamente hasta que collín a Miguel, a falta de 2 voltas, por xa tirando aí un pouco de veteranía. Na última volta peguei aí un apretón a falta de uns 200 metros, xa pude chegar aí un pouco solo para a meta xa. Coas triunfadoras e cos triunfadores desta temporada en Galicia, baixamos o pano. Foron un total de 17 eventos. Moitas grazas pola súa atención ao longo desta campaña e ata vindeiras citas con Oso Ciclismo.